Que tal, como estades? O Goberno está ultimando os trámites para declarar lugar da memoria democrática a Illa de San Simón. Hai uns meses o Executivo Central recolleu a luva lanzada polas asociacións memorialistas e accedeu a outorgarlle este recoñecemento, seguramente no verán, tanto a Illa de San Simón como o Pazo de Meirás, dous enclaves que simbolizan perfectamente o que supuxeron en Galicia os 39 anos escuros do franquismo. Ambos os lugares son unha icona dos abusos exercidos polos golpistas, pero tamén son todo un símbolo de resistencia dun pobo que leva anos loitando para que os crimes cometidos por eles non queden impunes. Hoxe, no capítulo 4 da Ferida Aberta no 36, mergullarémonos na Illa de San Simón. Tiñamos 38 centímetros de anchura para dormir. 38 centímetros. Nada máis, el lío que daba a volta no medio da brigada, aquel se quedaba sin sitio. Y el pobre asturiano, aquel que estaba revolcando en la tierra, agonizando, ¿no? Porque le tiraron mal. Y él le chuzaba con el paraguas y le decía, muere, muere, rojo impío. ¿Cómo es posible, digo yo a aquellos hombres, que fueran capaces de condenar a 30 anos a unas personas que non habían feito nada? San Simón gañou a pulso o apelativo de Illa da Morte. Din os investigadores que era un dos centros penitenciarios máis temidos do franquismo. Calcúlase que por ali pasaron alrededor dunhas 6.000 persoas entre os anos 1936 e 1943. Deles, alo menos 500 non conseguiron sobrevivir. Hubo mortes por estar presos en condiciones deplorables, hubo mortes por as enfermedades, por a non alimentación, por as condiciones higiénicas, por as condiciones horribles, hubo mortes por fusilamentos dentro da illa, hubo mortes porque de aí de San Simón sacaron moitos presos, xa fora para subicio, para paseos fora da illa, por lo tanto, claro, lógicamente hubo mortes como en todos os campos de concentración da época da Guerra Civil, claro. Hai estudosos que o que fan é contabilizar só os que morreron dentro da illa, que poden andar sobre 500 e pico. Hai outros que lle engaden os que se quitaban da illa mediante as chamadas sacas, que foron moi famosas, non? E que eran comuns de outros cárceres tamén, paseos, ou os que quitaron tamén da illa para fusilar, porque estaban condenados á morte. Entón aí o número sube bastante máis, a 600 e pico, 700. A San Simón foron parar o abogado e escritor Luis Bouzabrei e os xornalistas Manuel Lustres Rivas e Xosé Francisco Gómez de la Cueva, máis coñecido como Xoán Carballeira. Bouzabrei viviu para contalo, pero o seu paso pola prisión deixou nel unha pegada imborrable. Ademais, era un terror psicolóxico constante, porque ti sabías que en calquera momento te podían sacar para matar. A Lustres Rivas pasearon na praia de Cesantes en Redondela o 9 de novembro de 1936. Carballeira morreu fusilado en Pontevedra en abril do 37. Sabemos que a nai de Carballeira foi a Burgos a falar con Franco a pedirlle un indulto, e estas cousas sempre acababan mal. Cando chegaba o indulto xa estaba fusilado, non? Entón foron executados o 17 de abril do 37 en Monteporreiro, en Pontevedra. Neste capítulo descubriremos a ferida que o 36 causou na familia Bouzabrei e adentrarémonos no universo de Xoán Carballeira. Pero antes, repasamos outros asuntos que foron noticia estes días. Son as novas da memoria. O Grupo Istagra da USC elaborará para o Goberno un censo estatal de vítimas da Guerra Civil e a ditadura. Rexistrarán os falecidos entre os anos 36 e 39 ampliables ata 1942. O proxecto, coordinado polos profesores Lourenzo Fernández Prieto e Antonio Míguez Macho, terá un horizonte de 3 anos e un investimento de case €500.000. Repousan xa en Xixón os restos de Baldomero Vigil Escalera, o mozo de 19 anos fusilado en Celanova no 39 tras ser capturado polas tropas franquistas. Os seus restos, que foron exhumados en 2023 polo Grupo Istagra da USC, foron entregados aos seus familiares o pasado 24 de febreiro. O BNG pide recoñecer como vítimas do franquismo as mozas recluídas polo Padroado de Protección á Muller, unha institución da ditadura xestionada por monxas e que funcionou ata o ano 1985.
Xesús Alonso Montero e Rafael de Vega son xa fillos adoptivos de Lugo. O goberno local aprobou este recoñecemento cos votos a favor do PSDG e o PP e o voto en contra do Bloque. Foi nun pleno marcado pola controversia despois de que os nacionalistas se opuxeran ao nomeamento de Alonso Montero por considerar que a súa figura xera división entre a cidadanía. Nestes días nos que despedimos o Entroido, quixemos saber como se vivían estes festexos durante a Guerra Civil e o franquismo. As autoridades prohibiron estas celebracións, pero nalgunhas poboacións como Xinzo de Limia mantivéronas na clandestinidade malia o risco de seren multados ou encarcerados. O Entroido durante a Guerra Civil seguiuse facendo, a pesar de que sí que hubo sancións, pero como decía un bello entroideiro, multábanos, metíanos nas cárcel, pero máis grandes as grandes patrolas que as imposicións das multas. E co gallo do ano Castelao, hoxe adentrarémonos no Museo de Pontevedra que custodia a colección máis completa que se conserva en Galicia sobre Castelao. Moi preto de 2.000 obras plásticas, ademais da súa biblioteca personal, de manuscritos, de documentos, de sitios personais. Entón, bueno, está un pouco representado todas os campos da súa creación artística, literaria e tamén política. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. En plena ría de Vigo, na parroquia de Cesantes en Redondela, sitúase o arquipélago de San Simón. Está formado por dúas pequenas illas, a de San Simón e a de San Antón, que miden uns 250 metros de ancho por 145 de longo. A illa de San Simón, que hoxe está deshabitada, no pasado empregouse como mosteiro, como leprosería, como fogar para nenos orfos e tamén como campo de concentración e cadea aonde eran conducidos os presos políticos contrarios ao franquismo. Calcúlase que por ali pasaron unhas 6.000 persoas entre os anos 1936 e 1943. Moitos deles non conseguiron sobrevivir. Queremos profundizar sobre o ocorrido en San Simón coa axuda de Pepe Álvarez Castro, historiador especialista no período da Guerra Civil Española, sobre todo na zona de Pontevedra. Pepe, a illa de San Simón empregouse como colonia penitenciaria e campo de concentración a partir do 36 e ata ali eran conducidos presos de todo o Estado, non? Efectivamente, San Simón, que en realidade, aínda que lle chaman colonia penitenciaria, foi, polo menos nunha das súas fases, campo de concentración, en canto que tivo prisioneiros en distintas situacións, presos gobernativos que non estaban sometidos a ningún tipo de procedimento judicial, presos xa xulgados nunha determinada etapa, outros que estaban á espera de xuízo. Estivo en actividades, sí, hasta mediados do ano 1943. E cal era o perfil dos internos que ian a San Simón? Eran presos políticos ou había de todo un pouco? A ver, na primeira fase eran presos políticos fundamentalmente da provincia de Pontevedra, non? Porque diante de que os centros de detención, as prisións tradicionais e os novos centros habilitados non podían albergar a todo tipo de, a cantidade de presos que se estaban facendo, entón leváronos para ali. Despois, no ano 30, a mediados do 37, conforme vai caíndo a fronte norte, empezan a chegar presos de Asturias, León, Cantabria, que é outra máis, e despois, finalizar a guerra, chegan os que chamamos os vellos, pola idade que tiñan, que eran presos do resto do Estado, da Andalucía, a Mancha, fundamentalmente, Aragón tamén, e que os traen aquí porque parece ser que tiveran unha idea de que era un lugar para estas persoas de idade, non que se adaptaba mellor a eles, cousa que estaban totalmente erradas pola mortandade que se produciu. Parece ser que hubo un número moi pequeno, infinitamente pequeno tamén de presos comuns nalgúna fase, pero en xeral eran presos. Todas as investigacións apuntan que estamos ante unha presión que estaba moi, pero que moi masificada, onde os internos vivían hacinados en unhas condicións sanitarias e higiénicas durísimas, non?
Sí, porque o número de presos que había fai que, como decían algúns deles, que, por exemplo, que houbera un espacio de 30 ou 40 centímetros deitado cada uno dos pabellóns. De feito, en algunha das etapas tiveron que habilitar pabellóns provisionais. Nun determinado momento estiveron nun barco que trouxo presos vascos, que foi o Upo Mendi, que albergou a sobre 600, 700 presos nunhas condicións infames, e claro, a alimentación era mala, porque a sumar as dificultades a que había na época, tamén despois, cando estivo de director Fernando Lago Búa, unha persona corrupta, non? Pois que aí negociaba tamén cos alimentos e normalmente era a pouca carne que podían comer era casquía, non? Desechos da carne, non? Non sei se podíamos falar un pouquiño dese elemento, non? Do director do penal que acabou como tiña que acabar, vaya. Non sei que nos pode contar sobre ele. Sí, a ver, Fernando Lago Búa era funcionario de prisións, era aquí, era pontevedrés, e foi un home reconvertido, porque Fernando Lago Búa fora militante do Partido Radical Socialista, non? Despois ele ingresou en prisións, no corpo de vigilantes de prisión, non no corpo de funcionarios de prisión, que eso a veces se equivocan cando falan diso. Estivo en diferentes cárceles, tamén estivo no penal de San Cristóbal. Ali parece que tivo unha actuación cando foi o golpe en Navarra, unha actuación bastante sospeitosa. De feito, hai un escrito do gobernador militar de Pamplona que pide a súa detención por irregularidades que tivo cando foi o golpe. Ben para aquí, noméano, non sabemos moi ben por qué. Ele era carlista, fixose carlista despois, e noméano inspector provincial de prisións, que leva consigo o cargo de director da illa de San Simón. Durante o seu mandato, según as notas reservadas mesmo da comisaría, quer dizer, documentación dos propios sublevados, e según o que se sabe por testemunhos, el participa, por exemplo, cobrando certos porcentaxes ao da lancha, tamén o mesmo barbeiro da prisión, no economato, fai negocios deste tipo, pero o máis sonado foi as extorsións que lle fai a presos que están ali en San Simón. Cando Francisco Bustelo, o que fan era meter dicindo que ian a ser paseados, pero que había unha maneira que a través de certas cantidades de diñeiro que podían librarse dos paseos, non? Eso intentano con varios, e cando fan con José Ramón de Castro, que era un preso que estaba ali, que era de dereitas, fora masón, era masón, pois a este home, el tiña determinados contactos, e denunciano. Entón, o comandante Senac en Vigo empeza unha investigación e vese que tanto Búa como Bustelo lle fixeran firmar, hai unha serie aí de cambios, primeiro lle exigen diñeiro, despois, pero ao final fanlle firmar unha hipoteca dunha cantidade de sobre 200.000 pesetas a cambio da súa liberdade, non? A raíz disto, préndenos os dous, fanlle un consello de guerra, condénanos a morte, fusílanos no Monte do Castro o víspera de Reis, o 5 de xaneiro de 1937. Todo isto nunha prisión que a cantos internos chegou a albergar nos peores momentos? O número é moi difícil de saber exacto, pero debeu andar entre 1000... como máximo 1.800, 1.700 por dunha vez, non? Despois, ao largo dos 6 anos, pois poden ser sobre 6.000, 7.000 que pasaron por ali, pero non todos ao mesmo tempo. E cando falamos de 1.700, 1.800, incluímos os do Pomendi tamén. E está documentado que moitos eles non conseguiron sobrevivir a San Simón, non? Claro, aí hai outro problema, porque non se conserva toda a documentación e, ademais, depende, cando se contabilizan, depende moito do criterio que adotemos, porque hai estudosos que o que fan é contabilizar só os que morreron dentro da illa
poden andar sobre 500 e pico. Hai outros que lle engaden os que se quitaban da illa mediante as chamadas sacas, que foron moi famosas, non? E que eran comuns de outros cárceres tamén, paseos, ou os que quitaron tamén da illa para fusilar, porque estaban condenados á morte. Entón aí o número sube bastante máis, a 600 e pico, 700. E ademais estamos falando sempre de cifras de mortos documentados. Como falta documentación, o lógico é pensar que sempre son cifras mínimas, quer dicir que todo o que se descubra será a maiores, claro, porque estos están con nomes e apelidos. Pois José Álvarez Castro, historiador, grazas por axudarnos a facer esta viaxe no tempo e por darnos todas estas claves. Unha aperta. Vale, de nada. Botamos a vista atrás e entramos na illa de San Simón. Personas dormían en cada sala. Así que había allí nese edificio solo 600 e pico personas. 600 e pico horas. Tiñamos 38 centímetros de anchura para dormir. 38 centímetros. Nada máis, el lío que daba a volta no medio da brigada, aquilo se quedaba sin sitio. E, cando había que salir ao servicio, de noite, pues, a veces pisábanse pernas, a veces pisábanse cabeza, a veces pisábanse de todo. Quen falan son presos que conseguiron sobrevivir a San Simón. Foron entrevistados nos anos 80 por Antonio Caeiro Clara de Sá e polo historiador Juan González para o libro e o documental Aillados. Juan reviviu para nós, 40 anos despois, aquela viaxe ao interior da illa de San Simón. Bueno, aí estaba antiguamente o Lazareto, tiña unhas instalacións, por un lado, non adecuadas para estar personas, pero sí adecuadas para hacinar a presos en unhas condicións deplorables. Nos, cando isto foi nos anos 80, 90, cando empezamos a ir a San Simón, aí sí que veía realmente o que eran os pabellóns onde dormían os presos. Non ten absolutamente nada que ver co que hai agora, que está todo totalmente remodelado. Eran espacios moi abertos, completamente abertos, no que todos os presos dormían no chan, uns ao lado de outros, e como decía, non sei se Antonio Piñeiro de Cangas ou algún preso, decía que se movían de xeito automático. Cando un daba a volta, todos daban a volta, porque estaban tan pegados que un xiraba para un lado e automáticamente tenían que xirar todos, e non se quedaban descontrolados. Era un lugar non como ahora, que está perfecto, bonito, que parece unha residencia de veraneantes, sino que estaba completamente destruído, tiña todas as paredes que unha maravilla con pinturas, con dibuxos, pinturas que facían os propios presos, pero por desgracia todo iso se borrou e por tanto se eliminou parte da memoria. Non sei se me intencionada, imagino que sí, pero está claro que o proxecto da Organización de San Simón o que fixo foi totalmente borrar todo o que era memoria. San Simón gañou a pulso apelativo de Illa da Morte. Din os investigadores que era un dos centros penitenciarios máis temidos do franquismo. Ata alí eran conducidos presos políticos comunistas, republicanos, socialistas e anarquistas, pero tamén xente do común. Entre as listaxes de internos atopamos xornaleiros, mariñeiros, gandeiros, mineiros procedentes de Asturias, pero tamén xastres, cociñeiros, mestres e ata un futbolista. Aseguran os que alí estiveron presos que eran encerrados e condenados sen ter acusacións fundadas contra eles. Cando saliron, que se levantaron, que xa pediron 30 anos, tal. Eu recordo que cando empezaron por 6 anos un día, 12 anos un día, 21 anos, la pena de, éramos os 6 primeiros, la pena de, en ese la pena de, bueno, que? Eu non estou morto os demais porque Dios deunos así, la pena de 30 años, empezamos a xorar, sabes, a miña familia que estaba ali, empezaron a xorar todos, de alegría, cache la más salada. Non é justo, es que non poden explicarlle, non nos poden explicar como se cometeron esos crímenes, porque un crímenes a diestro e siniestro, en nombre de quen se cometeron tanto crimen neste país. Eran xente normal, como calquera de nós. Está claro que a maioría tiñan
non sei se responsabilidades políticas, non creo que tanto, pero polo menos tiñan ideas progresistas, moitos deles pertenecían a partidos políticos como o Partido Socialista, o Partido Galeguista, moitos deles participaran activamente nas eleccións autonómicas de xuño do 36, e iso era unha condicionante xa para ser detido si participaras en algún acto do mitin para o Estatuto de Autonomía de Galicia. E despois eran xente da rúa, xente moi nova, porque todos, lógicamente, os que entrevistamos nos anos 90 xa tiñan unha idade, eran xente nova, xente de 20 e pico anos, moitos deles, digo, moi involucrados no que era a sociedade dos seus povos, dos seus barrios, outros non tanto, pero eu sigo pensando que cando se detiveron por algo, e aínda que probablemente houve algúns que por casualidade tocou, ou por rencillas, ou por sei canto, está claro que había unha sociedade que estaba viva, que estaba activa, e aqueles que estaban máis activos eran os que había que frenar, e a maneira mellor de frenalas pois era condenalos a morte, a 30 anos de reclusión perpetua, 15 anos, ou simplemente con pasealo por unha cuneta, que eso era o peor. Calcúlase que uns 500 presos polo menos puideron ter morto en San Simón. Algúns perecían de fame ou por enfermidade, outros eran sacados de noite coa excusa de trasladalos ou interrogalos, pero horas despois aparecían paseados. Alo menos 7 foron fusilados dentro da propia illa e outros optaron polo suicidio. Recuerdo un mediodía de una soleada mañana en la que despedíamos con fuertes abrazos a 12 internos que, cargados con sus petates, salían en libertad. Iban sonrientes y la escena era de emocionado júbilo, pero aquel puñado de infelices no iba hacia la libertad como todos pensábamos. Naquela época era terrorífico, porque claro, nadie sabía si estaba ben ali ou non, porque generalmente antes de ir xa de habilitar ao San Simón con presos xa xulgados, eran a maioría presos preventivos. Non veu nadie a acusar. Como é posible, digo eu, aqueles homens que foran capaces de condenar a 30 anos a unhas personas que non habían feito nada? A día doxe é aínda imposible determinar con exactitude o número de persoas que puideron perecer en San Simón. Algúns estudos afirman que só no ano 41 puideron rexistrarse ata 250 mortes na illa. O volume de cadáveres era tal que ese ano o alcalde franquista de Vigo mandou unha queixa ao director xeral de prisións protestando polo elevado custe que causaba ás arcas municipais aquel tsunami de falecidos. Entre la población penal de la colonia penitenciaria establecida en la isla de San Simón, en la ría de Vigo, concurren de 10 a 12 defunciones diarias. La falta de cementerios adecuados ha creado un problema acuciante que puede resolverse si se habilita terreno para los enterramientos en lugar continuo al desembarco de la isla. Los viajes que deben realizar las carrozas motorizadas para el traslado de los féretros ascienden a un promedio de 3, con recorrido de 150 kilómetros y el consumo de 36 litros diarios de gasolina. Hubo muertes por estar presos en condiciones deplorables, hubo muertes por las enfermedades, por la no alimentación, por las condiciones higiénicas, por las condiciones horribles, hubo muertes por fusilamientos dentro da illa, hubo muertes porque de aí, de San Simón, sacaron moitos presos, xa fora para suicio, para paseos fora da illa, por lo tanto, claro, lógicamente hubo muertes como en todos os campos de concentración da época da Guerra Civil, claro. Os encargados de exercer o terror en San Simón foron durante anos o director da prisión Fernando Lago Búa e tamén o padre Nieto. O primeiro foi executado despois de que os falanxistas descubriran que tiña montado un entramado corrupto xunto ao médico e un tenente da Garda Civil. Consistía en cobrarlles grandes sumas de diñeiro reclusos a cambio de non metelos nas temidas sacas ou prometéndolles unha liberdade que nunca chegaba.
Estes homes se dedicaban a poñer en libertad aos presos anticipándole que tiñan que dar unha cantidad. Este era un verdadero traficante de carne humana. Sentimos las palabras de los Félix que le dijo: no te muevas, que tengo orden de detenerte de Felipe Sánchez. Cando o teniente da fuerza lle deu tiro de gracia, el co bastón abrindolle a boca e lle dice: non, un tirito máis, un tirito máis, porque aún está vivo, non está vivo, dale un tirito máis. Y el pobre asturiano aquel que estaba revolcando en la tierra, agonizando, ¿no? Porque le tiraron mal. Y de los tres que eran en el grupo, el pobre del chico aquel pues se revolcaba en la tierra. Y él le chuzaba con el paraguas y le decía: muere, muere, rojo impío. Hoxe, 80 anos despois, apenas queda rastro en San Simón daquel clima de terror. Aquela illa convertida en centro penitenciario e campo de concentración franquista foi declarada ben de interese cultural no ano 1999. Desde entón, este lugar pensado en principio como un centro destinado á recuperación da memoria histórica estáse desdebuxando e converténdose nun espazo de recreo e de ocio que alberga todo tipo de actividades culturais e de natureza, como denuncia Matías Rodríguez da Torre, voceiro de Iniciativa Galega pola Memoria. Un lugar da memoria é un espazo que ten que ser divulgado como tal, ten que ser posto en coñecemento da poboación, ten que dimensionar o seu significado e a súa historia. A comezos de ano, San Simón volvía á primeira liña política despois de que o deputado do PP José Luis Ferro cuestionara no Parlamento os crimes cometidos polos franquistas na illa de San Simón. Que nós teñamos constancia, tampouco sabemos de que, ou a día de hoxe, pola documentación que existe, de que houbera mortes na illa de San Simón. Estas palabras provocaron o estupor dos grupos da oposición. Me parece unha ofensa, como nunca se dixo neste Parlamento, os centos de persoas que morreron na illa de San Simón. Creo que é necesario ter en conta o pasado pois para que as cousas non se volvan repetir. E nós tamén entendemos que é imprescindible. Indignaron tamén os historiadores e os familiares das vítimas do franquismo. Perplexos porque é a sede do Parlamento e a sede da representación democrática en Galicia, e que a estas alturas pois se siga poñendo iso en cuestión, a verdade que indica que algo grave nos está a acontecer como pobo, ¿no? Pues mira, a mí me ponen dos nervios. ¿Qué te voy a decir? Es algo que me indigna totalmente e non o podo, comprender, porque sempre penso, un partido pode ser de dereitas, claro que sí, pero eles tenen que condenar a dictadura. Me sorprende, ou é un reflexo de que hai unha mala información, porque además están publicadas moitas cousas. Negar as evidencias tan palpables a historia, pretender modificala, cambiala, darlle a volta ao que non se pode dar, en fin, non sei ni como calificalo, é demencial. Eu non estou seguro se este home o fixo intencionadamente, porque realmente cree que non houve guerra civil, que non houve represión, que non houve mortes, se o fixo por ignorancia, que tamén é posible, que non tuvera nin idea de salir así por deteneras, pode ser. O único que sí que é certo que conseguiu despertar a todos que estaban dormidos con San Simón. Ante a negativa do PP a retificar as súas palabras, o Concello de Redondela acabou nomeando persoa non grata o deputado José Luis Ferro, a quen colocaron no meco do Entroido axeonllado ante Franco co obxectivo de queimar durante estes festeixos calquera atisbo de negacionismo e franquismo. Entre tanto, vítimas, historiadores e colectivos memorialistas confían en que a declaración de San Simón como lugar de memoria democrática sirva para honrar a aqueles que viviron e morreron en San Simón e para que ninguén esqueza a barbarie cometida polos fascistas neste pequeno enclave situado en plena ría de Vigo. Porque se algo reclaman as vítimas desde hai anos é recoñecemento. Creo que foron, claro, para eles 30 anos no que tiveron que ocultar sempre o seu pasado e ser capaces de decir: eu estou aí,
eu loitei para que o golpe de Estado non fora realidade. A mí me prenderon, eu sufrín na prisión e quero que se sepa. Eu creo que sobre todo é recoñecemento. De feito, mira, naquela época non sei se o goberno de Felipe González, non lembro, pero non sei en que ano, pois a todos aqueles que estiveran presos máis de 3 anos durante a Guerra Civil, pois se lle daba 1 millón de pesetas. Había que justificar que estiveras preso, o cual era moi complicado. E como nos andábamos investigando por todos lados, estábamos nas cadeas, buscando nos arquivos, pois algún daquelas personas que nos conocimos, pois conseguimos encontrarlle pois expedientes carcelarios que lógicamente quedaban na prisión, e na prisión despois foron capaces de justificar ese tempo e o pagaron, e decían que ellos non querían el dinero. El dinero non era o importante, ainda que o era, claro, lógicamente non, pero o que importante era eso era un recoñecemento a que eles estuveron presos intentando defender pois o que era non sei se a república, se a democracia que había en aquel momento contra o golpe de Estado. Entón, para eles sempre decían que para eles o recoñecemento, ese dinero era reconocer que eles estuveron aí lutando. No ano 92 fixemos unha viaxe, despois de todas as entrevistas, convocamos, falamos con todos, e nos fomos todos a San Simón nun gran barco. Non sei se o sabes. Sí. Fomos nun barco de pesca que nos deixaron en Redondela, e todos estos convictos de San Simón do ano 36 ou 39 se xuntaron de novo, xa ancianos, e nos marchamos todos unha visita a San Simón. Levaban 30 anos sin verse, e foi unha das viaxes máis emotivas, na que máis recordos se volveron a vivir, abrazos, choros, e para eles foi algo increíble, e para nós tamén volver a xuntarlos 30 anos despois, aparte de 30 anos despois, de estar presos nunha illa con a sensación de que te iban a matar ao día seguinte, o sea que non era xuntos 3 anos, eu que sei, como eu na facultade de Historia estudiando e salindo de noite, non? Foron 3 anos terrible. Entón ese foi tamén un momento que creo que para eles significou algo, para os que estuveron ali presos, os que poderon ir no barco como un recoñecemento a que estábamos, nos contacto da historia da illa, e foi unha xornada espectacular. La muerte ronda la cárcel y está remisa en entrar, porque esperándola en vela todos los presos están. De pronto, de una motora se oye el raudo trepitar, y en una angustiosa alerta se queda todo el penal. Suenan voces en el muelle que aproximándose van hacia el centro del presidio. Ábrese de par en par la cancela de la entrada y surgen en el umbral los esbirros de la muerte que con fatídico afán recogen hoscas las víctimas para su sueño fatal, y dejándose una estela de odio y de angustia en los demás que quedan mudos pensando «mañana me tocará». Empujando a los que llevan, vuelven la espalda y se van, la muerte ronda la cárcel y termina por entrar. O 22 de xaneiro do ano 1941, Diego San José escribiu estes versos durante o seu encerro na illa de San Simón. Neles amosaba a anguria que os presos vivían a diario o non saber se serían eles os seguintes. Un sentimento que marcou tamén a estadía en San Simón do escritor e abogado de Vilagarcía, Luís Bouzabrei. A Luís Bouzabrei Trillo detivérono pouco despois de producirse o alzamento. Abogado de profesión e colaborador del pueblo gallego, foi un dos dirixentes do Partido Galeguista en Vilagarcía. Tras o golpe militar do 18 de xullo do 36, xulgárono por auxilio á rebelión e absolvérono tras facerlle consello de guerra ata 2 veces debido a un problema administrativo. Malia todo, tivérono preso en San Simón 5 meses, como lembra o seu neto Gonzalo Bouzabrei. Era un político que estaba no Partido Galeguista, que formaba parte do Fronte Popular, e daquela iso era máis que suficiente para ir a por él. Vemos as condicións nas que vivían ali non eran boas. Ademais, era un terror psicolóxico constante, porque ti sabías que en calquera momento te podían sacar para matar.
ti vivías con medo no corpo as 24 horas que estaba ali. O único contacto durante o encerro eran as cartas. Nos temos un par de cartas da súa nai a él, que lle daban ánimos, que estivese tranquilo, que non había nada contra él, que tivese cuidado co frío que había ali, con ese tipo de cousas. Pasados aqueles meses, o seu irmán Fermín Bouzabrei, que era xuíz de profesión, conseguiu sacalo do penal antes de que o apartaran do cargo por practicar a masonería e defender os intereses do galeguismo. El mesmo foi recollelo persoalmente a San Simón tras decretar a súa posta en liberdade. Cando por fin o liberaron, o seu irmán Fermín, que era xuíz na Estrada, foi persoalmente á prisión a sacalo, porque tamén sabía o que había cos que liberaban, entre comillas. Conta o seu sobriño Gonzalo que antes de ser apartado da xudicatura, Fermín conseguiu salvar moitos reclusos dunha morte segura. No 36 tivo tempo de salvar a bastantes republicanos a base de detelos, de sacalos de diante dos falanxistas e de toda aquella xentuza. Tras recuperar a liberdade, Luís Bouzabrei tenta reconstruir a súa vida. Exerceu a avogacía en Vilagarcía, colaborou no xornal vespertino La Noche e foi académico correspondente da Real Academia Galega. Como explica o seu neto Gonzalo, a Guerra Civil partiu por completo a súa vida e obrigouno a vivir nun mundo que non era o seu e no que convivía a diario con aqueles que o perseguiran. Intentouno como boamente se podía, con todas as taras que había entón, intentou ir ao casino a vivir con toda esa xente aquela que había por ali. Con todas as dificultades intentou vivir nun mundo que non era o seu, nun mundo no que tiñas que ter cuidado con co que falabas incluso na casa, pero conseguiu. Tamén o seu irmán Fermín tentou seguir adiante, pero non foi nada doado. No ano 52 foi expulsado da xudicatura, trasládase entón a vivir a Santiago, onde se entrega de cheo os seus estudos de literatura, historia, arqueoloxía e etnografía de Galicia. Membro da Real Academia Galega e do Seminario de Estudos Galegos, contribúe a crear o Instituto de Estudos Padre Sarmiento, un proxecto co que recupera os azos que creía perdidos tras o golpe do 36. El, que nos anos 30 se iniciara na corrente neotrovadoresca con naos en Lleira, vai mudando pouco a pouco cos anos e no 52 presenta Seitura, unha obra prohibida en España e publicada en Portugal e na que atopamos o poema Candea Eterna. A longura das somas afumadas de dúbidas cínguenme neste mar de sonos e silenzos. Meus sensos agrilloados por astrais cadeas non saben derrubar os ídolos do medo. Fallan vermes de luz pros camiños iñotos, sobran escuros veus pros carreiros en perda, xa non atino Deus, cos alcesos de garos no facho das esperanzas que presentín eternas. Porque isí me fixeche de humana melodía, vibrátil como gladio por arcanxo brandido, e que a pouco derramo no fito doutras lonxes meu fato de amarelle nas pugas dos acibros. Nos últimos anos da súa vida, Fermín Bouzabrei dedicouse de cheo á investigación literaria, arqueolóxica e etnográfica. Gran coñecedor da cultura galega e portuguesa, foi un dos máis destacados estudosos da vida e obra de Rosalía de Castro. El era dos que pensaba que canto máis enxebramente galega sexa a nosa literatura, tanto máis atraerá a atención de fora. Estaba convencido de que mentres Galicia teña poetas que falen en galego, a nosa terra continuará viva. Hoxe, case 90 anos despois daquela guerra que tanto sufrimento causou na familia Bouzabrei, Gonzalo, neto de Luís e sobriño de Fermín, non oculta a súa indignación con aqueles que décadas despois se atreven a negar os crimes cometidos durante o franquismo. Non, rencor e odio non, pero non se esquece, claro que non se esquece. Sabes o que podes esperar máis ou menos da xente da dereita política. Entón, non me sorprende, para nada.
Outro dos creadores galegos que estiveron presos na illa de San Simón foi o poeta, xornalista e alcalde de Bueu, Xosé Francisco Gómez de la Cueva, máis coñecido como Xoán Carballeira. Militante do Partido Galeguista e promotor do Estatuto do 36, Carballeira foi detido apenas un mes despois do alzamento e conducido á illa de San Simón tras condenalo a morte despois dun consello de guerra celebrado en decembro xunto outros 18 veciños de Bueu. Fallamos, que debemos condenar y condenamos al procesado José Gómez de la Cueva a la pena de muerte y a los demás procesados a la pena de reclusión perpetua, con las accesorias de interdicción e inhabilitación absoluta perpetua, siéndoles de abono el total de la prisión preventiva sufrida y debiendo todos los procesados, en concepto de responsabilidad civil, indemnizar al Estado con todos los bienes presentes o futuros. Un pelotón de fusilamento acabou coa vida de Carballeira o 17 de abril do ano 1937. Afondamos na súa figura coa axuda de Pepe Novas, secretario da Asociación de Amigos Xoán Carballeira. Era unha persoa comprometida. Precisamente no ano 31, cando se constituye o Partido Galeguista en Pontevedra, xa se estaban iniciando actos en Bueu. O 17 de xuño xa se celebra unha especie de meeting galeguista donde na lonxa do Peixe de Bueu intervén Lino Sánchez, Núñez Búa, Valentín Paz Andrade e Castelao. Xa estaban aquí promovendo o Partido Galeguista. E o 4 de abril do 32 se constituye o Grupo Galeguista de Bueu con toda a súa dirección, todos moi organizados, de todos os lugares de Bueu, moi repartidos, e pronto van a ter 70 militantes, máis de 70 militantes, que é unha das agrupacións máis importantes de Galicia, que era casi a única que había no Morrazo así importante do Partido Galeguista. E como se produce o seu desembarco no Concello? Bueno, foi a última hora, no último período republicano, xa no 36, cando se ganan as eleccións xerais, entonces había nese momento unha xestora do grupo do Bienio Negro do Partido Radical, Partido Republicano Radical, e máis das cedas, xente xa moi próxima a Falanxe, e entonces xa a Frente Popular acorda renovar todo, nomea unha xestora de 13 membros, e entre eles iba Carballeira, que precisamente cando se constituía a xestora, el non acude para que a ver se hai consenso, e efectivamente chaman por el, vente para cá, que tes que ser o alcalde. Chegou a alcaldía con moitas ideas, con moitas ganas de cambiar as cousas, e empezou poñendo foco na situación laboral dos mariñeiros, non? Efectivamente, o tema dos mariñeiros sempre foi un dos seus grandes obxectivos. Non foi unha vila mariñeira, había un sindicato mariñeiro importante, tiña 800 afiliados, un sindicato que se chama el Adelanto Marinero, tuvo unha época do UGT, outra época da CNT, basicamente era da CNT, e Carballeira estaba moi ligado con eles, de feito, a base do Partido Galeguista estaba moi relacionado cos mariñeiros, e entonces a sardiña tiña o problema de que cando había moita sardiña, pois casi non valía nada, se regalaba e casi non xa querían, e cando había pouca, pois non ganaban nada e morían de fame. Ese era o gran problema. Entonces, a gran teima dos sindicatos mariñeiros e incluso dos armadores, porque logo quen compraba eran os conserveiros, era que hubiera un precio mínimo de sardiña para que non se devaluara tanto. Entonces Carballeira foi comisionado a Madrid a estar con o ministro de Pesca para ver se conseguían a aprobación de un precio mínimo da sardiña. E isto foi na víspera do golpe, precisamente estaba naquel fin de semana que se produce o golpe en África, ele estaba en Madrid e volvía para cá. Estaba o teniente alcalde exercendo de alcalde en ese momento. E estoura a Guerra Civil, como se viviu no consistorio de Bueu e como viviu tamén Xoán Carballeira? Bueno, efectivamente, pois chegan noticias xa desde de Madrid e chaman que requisen armas, que estén atentos as persoas que posibles golpistas, e en ese momento está o teniente alcalde ao frente da alcaldía e xa manda
personas de confianza, pois a buscar armas aquí, ali, alá. Cando chega a Carballeira, pois continúa o tema, manda a funcionarios, en ese caso a policías locales ou funcionarios do Concello, e o día 20 pois había moitas armas no Concello, eso é o que nos contan as crónicas, e se organiza pois toda unha gran expedición a Pontevedra en defensa da democracia, en defensa da República. Sabemos que vai un autobús noviño que acababan de comprar aquí en Pueu a familia de Escanio, e vai cheo de xente, van camións, van coches, e o último camión que vai o teniente alcalde nel a 6 da tarde sae parado en Marín por parte do grupo do campo de tiro Janer, que se posicionara xa a favor do golpe de Estado, e xa deteñen o teniente alcalde, que se queda preso, Francisco Piñeiro. A partir de aí, cando se produce aquel acto de sabotaxe na ponte de Beirises, non? E cando destitúen a Carballeira e comeza a represión, non? Como foron esos momentos? Efectivamente, e unha vez que en Pontevedra pois se dan conta de que todo está perdido, de que os militares en Pontevedra se pronuncian a favor do golpe, entonces veñen de volta derrotados, e o que se ocurre é dicir, bueno, pois vamos a impedir que o grupo de Marín do campo de tiro de Janer veña para Bueu, que serán os que nos veñen a tomar, e entonces se ocurre pois voar a ponte que hai entre Bueu e Marín, en Gardán, ali na chama Beirises, e levan uns explosivos dos canteiros que estaban traballando por aquí nunhas obras do Concello, levan uns explosivos e intentan, un fracaso porque non estoupa nada, a carretera continua igual, e iso non impide que pasen próximamente por aquí os do de campo de tiro Janer a facer as súas funcións. Como digo, comeza a persecución e intentan convencer a Carballeira de que escape, de que abandone Bueu, pero el mantense ali, non? Efectivamente, Carballeira dá a impresión de que hai uns días que parece que se oculta, igual que o día 20 ou 21 está por aquí, de feito pois aí en donde entrega fai unha acta dimitindo de alcalde e entregándolle o que é o subdelegado de pesca, o ayudante de marina en funcións, que é Gonzalo Torrente, o pai de Torrente Ballester do escritor. Entonces, porque veñen os de Marín xas, entran aquí un oficial de Marín con varios números dali de mariñeiros de Marín e obligan a dimitir. El firma un acta de entrega ao poder e entrega a Gonzalo Torrente como autoridade militar, e entonces se vai para a súa casa, esa noite se vai para a súa casa, e nos dá a impresión de que se ocultou durante un certo tempo. Hai quen dice que foi na zona de Vilalonga, que tiñan un familiar por alá, pero logo intenta volver a traballar, porque claro, tiña a súa familia que tiña que darlle de comer, a súa nai, as súas irmás. E foi cando o detiveron en Cangas, non? No mes de setembro. Efectivamente, iba para Vigo para ver se, seguía traballando no pueblo gallega, onde estuvera traballando nos últimos anos, e o deteñen o 15 de setembro en Cangas, que iba acompañado do seu irmán Ángel, que é o irmán máis novo. Logo, o 17 de setembro só trasladan a Pontevedra e preparanlles a un consello de guerra, unha causa aí para 25 veciños de Bueu, dúas causas aí, son as gordas, onde vai ele e moitos militantes dos sindicatos, do Concello, da Gestora, de diversas organizacións sociais e políticas de Bueu. O 16 de decembro ingresan San Simón esperando consellos de guerra. A execución de Carballeira produciríase en abril do 37. Como pasou eses meses en San Simón? Que se sabe das circunstancias deso encarceramento naquela prisión? Bueno, o 29 de decembro se celebra o Consello de Guerra del, onde os condenan a morte a Carballeira e a 17 veciños máis. Recurren. Sabemos que a nai de Carballeira foi a Burgos a falar con Franco a pedirlle un indulto, e estas cousas sempre acababan mal. Cando chegaba o indulto xa estaba fusilado, non? Entón o 17 de abril, porque ao final conmutan a pena de morte a unha parte deles, pero Carballeira e outros 3 máis compañeiros quedan coa pena de morte, que son executados o 17 de abril do 37
e Monteporreiro, en Pontevedra. E estaría eses meses en San Simón agardando o momento do seu final. Supoño que serían momentos de anguria que creo que recolleu nun diario, non? Do que non se sabe nada. Efectivamente, el fixo un diario de toda a súa estadía en San Simón. Ese diario sabemos que coas súas pertenencias, cando o levan a fusilar, o entregan a un veciño de Bueu que trae as cousas para aquí, entreganlle a súa moza, Lola, probablemente por medo a que eso delatara, que pudera meterse con ela, pois ese diario acaba desaparecendo. Únicamente conservou unha fotografía de Lola, onde por atrás se despide de Carballera, se despide de Lola 1 hora e cuarto antes de ser fusilado. A despedida dela. E que supuxo Xoán Carballera para Bueu? Que visión teñen del os seus veciños? Realmente é unha imaxe mítica que existe de Carballera de todo o mundo, sempre falando ben del, como unha persoa efectivamente destacadísima, un periodista, un xornalista absolutamente innovador, que fixo cousas innovadoras, un gran poeta. A súa obra poética quedou Cartafol quedou sin publicar, se publicou máis tarde, logo publicouse xa nos anos 80, 90, se publicou en dous libros distintos, pero a obra poética se publicou despois, pero a obra xornalística é unha obra amplísima, non? Innovou, pois, entrevistando a persoas famosas que pasaron por Vigo, innovou incluso facendo viaxes pola Galicia interior, por Lugo, por Ourense, viaxes de varios días, logo contando eso nun reportaxe. Bueno, fixo cousas novedosas en xornalismo, de feito, pois, pasou a ser un dos principales redactores de Pueblo Gallego na etapa de Manuel de Portela Valladares. E todos os anos sigue sendo recordado un Bueu o 17 de abril. Exactamente, publicamos unha serie de publicacións, de revistas, de cousas, de toda a historia para que quedara isto polo menos escrito. Hubo compañeiros escritores, jornalistas que publicaron libros tamén, e bueno, queremos que cumplimos, que isto non se olvidara e que nas escolas nos interesaría agora pues, que se siga recordando, non? Que se sepa o que pasou e que non volva a correr máis. Pois Pepe Nova, secretario da Asociación de Amigos Xoán Carballera, grazas polo voso labor e por axudarnos a transitar polos mundos de Xoán Carballera. Unha aperta. Gracias a ti. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López. Xa vos contamos que en Redondela queimaron as ditaduras e o franquismo nos festexos de Entroido que acaban de rematar. En febreiro do ano 1937, en plena Guerra Civil, as autoridades prohibiron estes festexos que se viñan celebrando en Galicia desde había séculos. En atención a las circunstancias especiales por que atraviesa el país, momentos que aconsejan un retraimiento en la exteriorización de alegrías internas que se compaginan mal con la vida de sacrificios que debemos llevar, atentos solamente a que nada falte a nuestros hombres que, velando por el honor y la salvación de España, luchan en el frente con tanto heroísmo como abnegación y entusiasmo, este gobierno civil ha resuelto suspender en absoluto las fiestas de carnaval. Valladolid, 2 de febrero de 1937. El gobernador general, Luis Valdés. O que comezou como algo provisional foise mantendo no tempo. No ano 40, concluída xa a guerra, o goberno civil publicou outra circular mantendo a prohibición destas celebracións non só na vía pública, senón tamén os bailes de máscaras, os disfraces, as bromas e ata o enterro da sardiña. A prohibición non se levantou ata a chegada da democracia, pero nalgunhas poboacións con moita tradición, os festexos mantivéronse na clandestinidade. É o caso de Xinzo de Limia. Justo Gude é estudoso da tradición do Entroido en Xinzo. Gude, por que esta teima por retirar das rúas unha festividade tan tradicional en Galicia como é o caso do Entroido? Vamos a ver, o Entroido leva, como siempre, tres factores. A crítica aos poderes políticos, a crítica aos poderes eclesiásticos, e logo tema de locura, non? De facer o que un queira. Realmente as autoridades o que decían era
estamos nun momento triste, a España está pasando por unos momentos, digamos, oscuros, y vamos todos a respetar y pensar en nuestros camaradas que están en combate, mientras que aquí en Xinzo a mentalidade era o contrario, é dicir, mira, xa que estamos nunha época tan oscura, teñamos un momento de alegría en ese aspecto. Entonces, por eso que aquí en Xinzo prácticamente non se parou de celebrar o Entroido durante a guerra e a partir do 40, despois xa cando xa o franquismo se institurou, sabe? Sempre se celebrou. O sea que mantívose a festividade en Xinzo, pero había ameaza de sanción, supoño, ou como podían esquivar esa persecución, esa vixiancia? Mira, digamos que habría 5 niveles, non? Digamos. O primeiro nivel sería de que a xente saía a casa, o sea, a calle, a rúa, perdón, simplemente disfrazando, sin disfrazar, vestida normal, pero participando ca presencia. Logo había un segundo nivel de xente que o que facía era sacar un elemento que o facía, digamos, peculiar. A mí me contan que, por exemplo, andaba un señor cun sacho todo o día no ombro. Pois, bueno, pues, ese dato o que facía era que a xente se acercase para preguntarlle, e eso xa era outro levaba un traxe máis grande, outro levaba... Eran detalles moi pequeniños, pero que se sabía que esa xente estaba participando. En tercer lugar estaba a xente que se disfrazaba na casa e se puña un traxe e simplemente o que facía era como moito asomarse a ventana a ver se os veciños tamén se disfrazaban. E logo xa estaban os máis osados que daban nunha casa e disfrazábanse. Hai que pensar que o disfraz máis ou menos era sinxelo, o sea, chegabas ali, ibas ao arcón, te puñas roupa bella, collías un corcho, te pintabas os bigotes, as mulleres tamén se pintaban os bigotes, e a partir de aí empezaba unha troula, digamos, nas casas, non? E logo xa, o quinto nivel xa era xente que se puña a pantalla, daba un pequeno recorrido por cerca da casa, chegaba e xa o quitaba. O sea, había eses 5 niveles de participación, pero sí que o Entroido durante a Guerra Civil seguiuse facendo, a pesar de que sí que hubo sancións desde 250 pesetas, 25, hubo un pouco de todo, pero como decía un bello entroideiro, multábanos, metían nas cárcel, que hubo xente que acabou na cárcel, pero eran máis grandes as grandes da troula que as imposicións das multas. Despois comenzou a Guerra Civil e pasados os 3 anos que durou, prohibiron os carnavales por moitos anos. Pero o caso era que nós estábamos acostumbrados a celebralos e non estábamos moi dispostos a pasar civiles. E como as ganas de troulear eran máis grandes que a nosa forza de voluntade, nós seguíamos tendo Entroido todos os anos. Pero non salimos a calle disfrazados. Porque un dos elementos que máis reticencias despertaba eran, sobre todo, as máscaras, non? Claro, o tema das máscaras e entonces a xente tiña moita imaginación e sempre buscaba algún tema. E un elemento sencillo como un corcho de pintarse a cara, por pintarse un bigote, pintarse a cara toda de negro que hai que se pintaba a cara, pois con eso xa a xente xa se lle permitía no ámbito, digamos, da casa, sin salir, o sea, a xente quitando ese tema da pantalla, casi todo o Entroido se facía dentro das casas, reuníanse, pois hoxe vamos a facer un pequeno cocido, e logo cando estás ali, pois xa faz o Entroido, como poñéndote cualquier cousa, pintándote a cara, pero nada no exterior. No exterior, digamos, que non se facía nada, porque claro, era moito máis peligroso e multas. Non sei se había diferencias, acabas de comentar o caso de Xinzo, pero non sei se había diferencias entre como se viviu o Entroido ou como non se viviu o Entroido no eido rural e nas cidades. Supoño que sería máis complicado nos núcleos urbanos, non? Eu me imagino que os pueblos era diferente porque a mellor están moi aislados, entonces pues antes que a presencia da Guardia Civil tiñan que ir a cabalo e un Guardia Civil a 3 kilómetros eran vistos.
aquí o tema era que a Guardia Civil había un cuartel grande, entonces tiñas que, digamos, ter cuidado a hora da celebración. O que pasa que sempre, cando o estabas celebrando, oye, a xente desinhibíase, chegaba un momento que si facías máis ruido do necesario, e danse casos onde mentras a Guardia Civil aparecía por a porta de adiante, a xente escapaba por a porta de atrás, por os tellados. Hai referencias que incluso Carlos Casares conta anécdotas en ese aspecto. Eu teño lido algunha referencia tamén no que se comentaba como foi evolucionando o entroido durante a época do franquismo e como nalgúns núcleos disfrazabas ese entroido de outras festividades, que si festa da primavera, que si baile de non sei que, con tal de que non levara a denominación de entroido, que eso era o máis prohibido de todo, non? Sí, como anécdota, no 50, si se ven os carteles anunciados das festas de Xinzo, pues aparece unha chica con un vestido semi-transparente, pero eran as festas do Corpus e non pasaba nada. Si tú en vez de festas do Corpus pos festas do Entroido, eso xa sería mal visto, non? Entonces, si todo que era Entroido era mal visto. E hai un detalle que se nos olvida moitas veces. Sempre falamos do tema da administración, ao goberno civil e todo eso, pero había outro tema, e era que cando acababa o entroido había que confesarse, e a Iglesia aí tamén tiña o seu tema de imposición, porque hai que recordar que confesarse era cousa de pecado e cousa de masós, e a Iglesia estaba en esa línea, e ao acabar o entroido había que confesarse. Entonces, reconocer un pecado de que te estabas disfrazando, cual xa estabas nunha lista negra para o ano seguinte, non? E houve que esperar casi 40 anos hasta o inicio da democracia para recuperar estes festexos, non? Ou foi antes? As leyes de derogación de eso foron no ano 77, pero xa digo, en Xinzo se celebrou clandestino durante o 37, 38, 39, 40, durante os anos 40, 41, 42, hasta 45 se impuxeron multas, hubo encarcelados, 6 personas incluso encarcelados, que estuveron unha semana, pero a partir do 45 as autoridades viron que era imposible, era un río moi grande que non se podía deter, e xa a partir do 45 xa hai fotos de pantallas de xente, prácticamente o único que se buscaba que non alterara moito o orden, pero sí que xa se permitiu, de alguna forma, a xente se saliu. Era moito a xente que participaba no entroido. E unha guerra civil e 40 anos de ditadura non puideron con el. Non, xa digo, repito esta anécdota que decía eso, que eran tan grandes as ganas de trolear que non había quen parase, xa digo. Pagar 250 pesetas a nos parece unha multa en aquel momento, pero claro, estamos falando en tempos de todo estaba moi tasado, de moita escasez de fame, estamos falando que entre o 40 e o 52 foi época da fame, todo estaba moi tasado, entonces unha multa por pequena que fose era un drama para unha familia. Sin embargo, a xente salía. Estamos falando que, por exemplo, no 45 prácticamente foron multadas máis casi 40 personas, o sea, que nos dice un pouco de que era algo moi complicado de parar. Pois, Gude, moitísimas grazas por axudarnos a facer esta viaxe a través da tradición. Grazas por acompañarnos aquí, unha aperta. Gracias, unha aperta. A ferida aberta no 36. Co gallo do ano Castelao queremos debullar neste espazo todas as iniciativas que se desenvolven por toda Galicia para difundir e honrar a figura do noso xenio de Rianxo. E claro, para da Brigada, o Museo de Pontevedra, un museo, por certo, que axudou a levantar o propio Castelao e que alberga a colección máis completa que temos en Galicia sobre o autor. Falamos xa coa directora do museo,
con Ángeles Tilbe. Ángeles, a figura de Castelao está omnipresente no museo, non? Sí, ele está no proceso de creación do museo. De feito, vai formar parte como vocal do seu primeiro patronato e un cargo que ademais, pese ao exilio dele, estuvo a súa vacante sin cubrir hasta o ano 1950 que faleceu. E, bueno, participou en toda no proceso de creación, na rehabilitación do primeiro edificio, na programación das salas, a instalación das primeiras salas que se inauguraron no museo no ano 29 e tamén depositando obra súa. Claro. O sea, estamos desde o primeiro momento Castelao está no museo. Sí, dicía que o museo custodia a colección máis completa sobre Castelao, como ti explicabas agora, el mesmo doou en vida algúns dos seus traballos e despois encargouse a súa viúva, non? Virxinia Pereira, de achegarvos máis material. A ver, sí, el no ano 31 depositou unha serie de 11 obras magníficas, as súas famosas estampas, pero co golpe de Estado de 36, el vai a sufrir un expediente de responsabilidades políticas que suporía a confiscación de todos os seus bens, tamén da súa obra plástica, escrita e demais que conservaba na súa casa de Pontevedra. Eses materiais serían depositados no museo, pero non como depósito no museo, sino como un paso previo a súa poxa, non? Para cubrir a sanción que se lle poría por a responsabilidade política. Entón, os responsables do museo lograron paralizar a poxa, o que tería suposto a dispersión definitiva de todo o conxunto. Temos que pensar que solo en obra plástica na súa casa no ano 37 había máis de 1000 obras. Isto foi un proceso moi complexo. Tras a morte de Castelao en Bos Aires no ano 50, ainda terían que pasar 14 anos máis para que a súa viúva lograse recuperar os seus dereitos sobre a obra do seu home, non? E ela, tan pronto logra isto, cede ollos ao museo, cumplindo así a vontade do propio Castelao, que a manifestara antes do seu pasamento, que a súa idea era que todo o conxunto da súa produción se reunise no museo que le axudara a crear e que era consciente que mantiveran esa unidade durante os difíciles anos da guerra e posguerra, e entón, bueno, ela cumpliu a vontade do seu home, e ademais loitando ferreamente por facelo. Eu quería que nos fixeras de guía, se pode ser. É moi probable que moitos dos que nos están escoitando viron xa cos seus propios ollos os tesouros que gardades aí no museo sobre Castelao, pero para aqueles que aínda non se pasaran, que tipo de pezas podemos ver aí? Pois, precisamente porque guardamos unha colección moi ampla, que pensar que sumamos moi preto de 2000 obras plásticas, ademais da súa biblioteca personal, de manuscritos, de documentos, de xeitos personais, e unha selección bastante numerosa desta colección exhíbese en dúas salas monográficas que se lle dedican no edificio Castelao ao artista. Entón, bueno, está un pouco representado todos os campos da súa creación artística, literaria e tamén política. Desde as primeiras obras que fai o comenzo da súa carreira, na que, en principio, el pensaba en ser pintor e facía obras, por exemplo, como O cego de Padrenda, que son obras dunha estética regionalista, costumista, amable, sin intención, e que son moi características dos primeiros tempos. Tamén as das súas primeiras viñetas ou dibuixos humorísticos que publicaba en revistas como Vida Gallega ou no periódico Mi Tierra, que son tamén dibuixos humorísticos, nos que vemos xa os trazos gráficos que son característicos del, pero nese mismo ámbito de humor amable, de tipo costumista e sin intención. Pero pronto el vai abandonar esa vía e vai a mudar
cara a un arte con máis compromiso social. E probadelo son, por exemplo, o magnífico tríptico de cegos que procede do balneario de Mondariz e que temos a sorte de poder exhibir aquí no museo como depósito da Real Academia Galega. Un tríptico cuxa versión lograría Castelao con ela unha medalla na Exposición Nacional de Belas Artes no ano 15. Pero no ano 16, cando chega a Pontevedra, chega para facerse cargo do seu posto como funcionario do Instituto Nacional de Estatística e entón, aparte, desde o ano 16, pois, que produce aquí en Pontevedra, temos unha excelente colección. Hai que pensar que aquí é onde muda completamente a súa intención e a súa obra vai a estar ao servicio da idea de Galicia, da identidade de Galicia e de crear conciencia de país, non? Os anos nos que, por exemplo, produce os debuxos do álbum Nós, que se expoñen aquí no museo, os anos nos que se vincula á Sociedade Polifónica de Pontevedra, participa en todas as iniciativas culturais da cidade e de Galicia, fai os dibuxos, empeza a traballar nos dibuxos das cruces de pedra na Galiza, empeza tamén a traballar nos primeiros bosquexos para a súa obra Os vellos non deben de enamorarse. Colabora na revista Nós, é dicir, son os anos claves entre o ano 16 e o ano 36 da actividade de Castelao, tanto artística como política. Hai que darse conta que neses anos cando se convirte en gran guieiro do galeguismo galego, non? Cando é diputado no ano 31 das Cortes Constituintes polo Partido Galeguista, comeza a traballar nas campañas do Estatuto e que terán como culminación a aprobación do Estatuto de Autonomía no ano 36 e do que temos tamén expostos nas salas os cartéis da campaña do Estatuto do 36. Hai unha selección de obra que permite ir cronolóxicamente un pouco por toda a produción do artista hasta as obras que chegaron xa desde o exilio. Podo deixar de citar, por exemplo, os álbumes de guerra que chegan como el quixo, que deixounos coa condición de que esas obras chegasen ao museo unha vez que Galicia recuperase a súa autonomía e que tuvese un goberno elexido polo seu povo. E cando isto se produce no ano 80, pouquiños meses despois chegan as obras desde Bos Aires, exhíbese os 31 debuxos das series completo. Tamén chegan a magnífica serie dos debuxos de negros, os orixinais e as caretas da primeira representación da obra dos vellos non enamorarse, que se estrenou no ano 41 en Bos Aires, e tamén o manuscrito original de Copensamento en Galiza, que foi unha recopilación dos seus estudos, dos seus artigos, conferencias políticas fundamentalmente que fai entre o ano 34 e o ano 43, que foi publicado dedicado a Alexandre Bóveda no ano 44 sería publicado en Bos Aires co título de Sempre Galiza, e que tamén está na sala do museo tanto este original como a primeira edición do libro. Unha colección valiosísima, como acabas de explicar, desas case 2000 pezas de todo tipo, pero cal diríamos que é a xoia da coroa? O álbum Nós, quizáis? A ver, sí, polo seu carácter simbólico, evidentemente o álbum Nós ten unha significación enorme, tuvo no seu tempo e foi a que converteu a Castelao no gran artista do galeguismo, o artista simbólico, e que tuvo unha trascendencia enorme no seu momento. El creou unha coa intención de ser publicada como un álbum con a intención de que
a xente en xeral podese ter acceso a esas obras, non solamente ao público, digamos, máis culto que podería ter asistido ás exposicións que fixo reiteradamente nos anos 20 en Galicia, despois tamén en Madrid, da obra, sino coa idea da difusión das ideas a través do álbum. Ese álbum que el conseguiría publicar no ano 31, desapareceron eses debuxos, desde o ano 31 non se tiña constancia de onde se atopaban, e aquí no museo tivemos a sorte de poderlos localizar cando se lle dedicou aquí a exposición conmemorativa do centenario da súa chegada a Pontevedra no ano 2016. Volvemos a topar os 51 orixinais en moi bo estado de conservación, ademais, e desde ese momento podemos exhibilos no museo. Bueno, Ángeles, o certo é que o museo leva volcándose coa figura de Castelao desde a súa creación, pero este é un ano especial, é o ano Castelao. Que actividades tedes programadas para este ano adicado ao Rianxeiro? En principio non vai haber unha exposición dedicada únicamente a Castelao. Nos, como digo, temos dúas salas moi completas da obra de Castelao, e neste momento non temos previsto facer unha exposición de mover as obras del sitio ou así. O que sí, este ano cúmplese o centenario da creación da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra, unha iniciativa tamén moi novedosa que está Castelao na xénese tamén desta iniciativa, e institución da que el chegou tamén a ser presidente. E ademais, el diseñou unha serie de magníficos telóns de panos para as representacións da Polifónica. Panos que 8 deles gardámolos aquí no museo tamén, e son enormes, o sea, hai que pensar que algún deles mide preto dos 9 metros. Caramba. Un deles moi mal estado, porque hai que pensar que eran feitos en papel. Claro. E que con unhas condicións bastante rudimentarias, eran tan enormes que tiñamos que pintar na Casa da Luz de Pontevedra, porque non había local que curioso. O sea, é unha historia moi bonita que vamos a intentar transmitir ya ao público en xeral na exposición que inauguraremos no próximo mes de marzo. Temos previstas tamén a publicación de algún escrito, con algunhas, estamos bastante ilusionados con algunhas publicacións que se van a facer este ano, e ao longo do ano, ahora mismo hai se suplementaron unha serie de visitas guiadas á colección Castelao. Estamos tamén proxectando a película da Castelao de Chumbaverbo para os centros escolares, pois todos os martes hai proxeccións, quero dicir, un poquinho de todo. Estaremos actualizando a información sobre os actos que se vayan programando a través da web do museo, a diario. Estaremos moi atentos. E dime, ti por que crees que provoca tanta simpatía a figura de Castelao, entre todos os sectores, ademais? A ver, Castelao ten unha forza, ten un personaxe con tanta forza que se non te engancha por unha cousa, enganchate por outra. Para nós os galegos é porque nos identificamos con esas imaxes que son tan nosas, non? E entonces os galegos diciste, bueno, pues que identificaste pola lingua, identificaste por eses paisaxes arquetípicos galegos que ves ese paisaxe e dices, isto é Galicia. Pola retranca, non? Ou pola retranca, ou polos tipos raciais, ti podes identificar sendo galego, pero que o curioso é que eu teño a experiencia de aquí no museo vir xente de fora, de todo, españois, pero tamén de europeos, estranxeiros, e chegan a sala, fan unha visita polo museo, e chegan aí, e o impacto que causan a xente é increíble. Eu teño sido testigo de decir, pero isto... Impresionante. O impacto visual da obra de Castelao causa impacto ao público xeral. Pois Ángeles Tilbe, directora do museo, foi un placer enorme percorrer as salas dedicadas a Castelao da túa man. Grazas por facernos de guía. Moitísimas gracias a vos. Unha aperta. Moitísimas gracias. Pois ata aquí chegamos.
Moitas grazas por estar ao outro lado durante todo este tempo, en especial a Pepe Álvarez, Juan González, Gonzalo Buz Abrei, Pepe Novas e Ángel Estilve. Tamén moitas grazas a Clara de Sá e Antonio Caeiro por permitirme usar neste capítulo os estremecedores relatos dos presos de San Simón que les compilaron en Hallados xunto a Juan González. E no vindeiro capítulo, Deportados. As historias dos galegos exiliados atrapados en campos de internamento franceses e trasladados a campos de exterminio nazis. Cando cae, xa no momento en que cae Barcelona, teñen que marchar ao exilio. Unha vez no exilio, mayoritariamente están todos nos campos franceses. Os que sobreviven a estos campos franceses incorpóranse á Segunda Guerra Mundial. Cando son apresados polo exército alemán, van a Frontstalags ou Stalags, que eran campos de prisioneros de guerra. Dado que o goberno franquista se desentende, foron entonces levados, mayoritariamente foron a Mauthausen. En Mauthausen estuvieron una temporada y después los llevaron a Gusen, que era un campo de concentración, de exterminio por trabajos forzosos. Era una cantera, realmente era una cantera. Y él vivió un año y se murió. En xaneiro do ano 41 o envían a Gusen, que, bueno, era coñecida como a canteira da morte do inferno, ¿no? Aí milagrosamente aguanta con vida 11 meses. Él era un futbolista, xogaba fútbol e ali tiñan os equipos, chegou un momento que o ficharon e tal, el e dous compañeros máis lles dixeron que sí, que xogaban, pero con a condición de que os puxeran na cociña. Entonces na cociña, pois, como se pode imaginar pois polo menos comerían, non? Porque os compañeros del, cando non podían, non valían para traballar, pois xa os levaban para Gusen, que ali é onde tiñan os crematorios, é onde facían experimentos, é onde facían cousas con eles, e así iban pasando, iban morrendo, e vendo morrer a xente que en fin. Pois máis nada, recibe un saúdo de Nuria López e de Fernán Macorni, que me botou unha man coa locución. Xa sabes, podes escoitarnos en iBooks, en Spotify e en YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.